A Xunta de Galicia desde o primeiro momento dixo a verdad sobre a situación económica que herdamos. E o certo é que herdamos unha situación económica probablemente a máis difícil de calquer goberno dos 30 anos de autonomía. Herdamos unha situación económica onde había un presuposto de cada 100 euros, 10 desos 100 euros non existían, e herdamos un presuposto onde nada máis e nada menos tiñamos un problema detectado, e é que había que pagar ademais, había que pagar o que deixaron a deber, 2.000 millóns de euros hai que pagar polos diñeiros gastados no ano 2008 e no ano 2009. Por lo tanto, a verdade é que a situación económica da Xunta de Galicia é francamente difícil. Ademais, herdamos unha situación desde o punto de vista laboral, desde o punto de vista financeiro, que se pode chamar de depresión económica. Que fixemos? Primeiro, decir a verdade. Segundo, axustar as costas con maior rigor posible. Terceiro, exercer con responsabilidade. E cuarto, pois plantexar algo que nos parece fundamental, que é defender a Galicia. Lle vamos a reclamar, e lle reclamamos xa ao Estado, o último recorte que lle fai a Galicia de algo máis de 200 millóns de euros. Por lo tanto, as contas da Comunidade Autónoma do ano 2010 son inferiores ás do ano 2009 en máis de 500 millóns de euros. E estou convencido que vamos a ser capaces de prestar mellores servicios sanitarios, de pagar a máis dependentes, de poñer a disposición máis comedores escolares e máis centros educativos, e seremos capaces de manter e de incrementar as prazas dos centros de día, das residencias de maiores. En definitiva, vamos a facer máis con menos. Pero este presuposto é o presuposto máis austero que se recorda na Administración Autonómica Galega. Sabíamos que o acordo de financiamento das comunidades autónomas que foi pactado entre o Partido Socialista Obrero Español e o Partido Socialista de Cataluña e Esquerra Republicana de Cataluña era un acordo injusto, insolidario. Agora sabemos que tamén era un acordo irreal. Irreal porque os 3 meses de poñelos en práctica pois acaban de recortar todavía máis a Comunidade Autónoma Galega os seus presupostos. Máis de 200 millóns de euros acaban de ser recortados a Galicia. Non pode ser que as contas do Estado cuadren en función dos recortes das contas das comunidades autónomas. E non pode ser que a austeridade galega este financiando a falta de austeridade do goberno de España. O certo é verdade que nós, por responsabilidade, acabamos de asumir ese recorte, pero tamén por responsabilidade, por defender os intereses xerais de Galicia, recurrimos ao recorte unilateral de 200 millóns de euros que fai o goberno de España no mes de marzo as contas galegas pactadas dende o pasado exercicio. Non obstante, a pesar de ese recorte, sí garantizamos a construción de 2 grandes hospitais públicos en Pontevedra e en Vigo, a remodelación do resto dos grandes hospitais públicos, o de Ourense, o da Coruña, o de Burela, o do Salnés. Por suposto que confirmamos que vamos a incrementar nun 50% as plazas de residencia de terceira edad, as plazas de centros de día, as guarderías. Vamos a manter o gasto social na lei de dependencia, pero o certo é verdade é que é doblemente injusto. Un sistema de financiamento injusto e insolidario, e, en segundo lugar, un sistema de financiamento irreal. O goberno de España non lle salen as contas e pensa que os esforzos que non quere facer os teñe que facer por partida doble a Comunidade Autónoma. A primeira que se recortou a si mesma foi a Xunta de Galicia. Temos menos conselleiros, menos consellerías, menos personal de gabinete, menos asesores, gastamos menos nos desplazamentos dos altos cargos e cobramos menos todos os altos cargos deste goberno que os altos cargos dos gobernos anteriores. E a partir desta semana tamén temos menos organismos da Xunta de Galicia. Ata 46 organismos van a desaparecer ou van a integrarse noutros organismos. Por tanto, a Xunta de Galicia empezou a dar un plan de austeridade que levamos xa un ano e que nos está convertindo nun referente, creo que, de austeridade en toda España. Por aí vamos a seguir, sendo austeros, sendo rigurosos, pagando o que debemos e non gastando máis do que temos, pero, por suposto, tamén ser rigurosos supón ser rigurosos coas decisións, na nosa opinión, inxustas da Administración de Estado, e recurrimos e seguiremos recurrindo todos os recortes que unilateralmente
o Goberno de España lle fai aos galegos e as galegas, o benestar e as posibilidades de investimento dos galegos e das galegas. Pois cumprir as promesas. Nós nos comprometimos a rebaixar o número de conselleiros, a rebaixar o número de altos cargos, a rebaixar o número de asesores. Nos comprometimos a cobrar menos todos os altos cargos da Xunta de Galicia. Nos comprometimos a reducir case un 50% os gastos de desplazamento dos altos cargos da Xunta de Galicia e agora nos comprometemos a facer unha administración máis delgada, é dicir, unha administración máis eficiente, unha administración que gaste menos en si mesma e máis nos cidadáns. Estamos estudiando 64 organismos que se ven a chamar a administración paralela. Dos 64 xa tomamos a decisión de reducir, de extinguir ou de agregar 46. Desos 64, 2 de cada 3 organismos os vamos a reducir ou os vamos a integrar noutros. Vamos a cumprir o compromiso. De momento, a toda agora, as administracións públicas incrementaban o número de organismos e por primeira vez esta administración pública está disminuindo en máis de 46 o número de organismos financiados con fondos públicos. Eu creo que a decisión máis adecuada é unha decisión que vai a ser constante durante a legislatura. Ser un goberno riguroso, ser un goberno que xestiona, ser un goberno que ten un guieiro que se use o programa electoral e ser un goberno que ten un modelo de Galicia, un modelo de Galicia que suma, un modelo de Galicia onde se suman todas as potencialidades, onde intentamos construir unha rexión europea de menos de 3 millóns de habitantes. Por lo tanto, o goberno sí sabe o que quere facer, que sair da crise económica antes que a maioría das comunidades autónomas. Si sabemos que para iso hai que xestionar con rigor, que non se pode gastar máis do que un ten, nin se debe pagar, nin podemos non pagar o que debemos. Por lo tanto, este goberno ten unha idea moi clara, e todas esas cousas sempre son un motivo de satisfacción. Sin dúbida que hai erros, non explicamos suficientemente as cousas, por lo tanto non é achacable as persoas que non entenden algunha decisión do goberno, é achacable ao propio goberno que non as explica xeitadamente, e hai algunhas cuestións que podemos facer mellor, poder pagar máis rápido en algúns asuntos puntuais ou poder explicar mellor algunhas actuacións da Xunta de Galicia. Pois a verdade que non. En relación co número de decisións adoptadas, o desgaste mínimo. Por suposto que todos os días que se adoptan decisións hai xente que non está de acordo, pero entre as decisións que adoptamos, se dividimos entre a xente que está de acordo e a xente que está en desacordo, estou convencido de que a maioría, hai máis xente que está de acordo coas medidas de austeridade, coas medidas de rigor, coas medidas de plantexar as prioridades do goberno, hai máis xente que está de acordo co que fai o goberno que xente que está en desacordo.